Estatuto de Autonomía de Galicia, aprobado en 1981, establece que o galego, como lingua propia de Galicia, é cooficial na nosa comunidade e que todos e todas temos o dereito de coñecelo e usalo. Tamén di que lle corresponde á comunidade autónoma a promoción e o ensino da lingua galega e que os poderes públicos potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa, e disporán os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. A Lei de Normalización Lingüística de Galicia foi aprobada por unanimidade no Parlamento en 1983. Esta lei afirma que a lingua é un núcleo vital da nosa identidade, a maior e máis original creación colectiva dos galegos, a verdadeira forza espiritual que lle dá unidade interna á nosa comunidade. Únenos co pasado do noso pobo, porque dele recibimos como patrimonio vivo, e unirános co seu futuro, porque recibirá de nós como legado da identidade común. No artigo 13, di que as autoridades educativas arbitrarán as medidas encamiñadas a promover o uso progresivo do galego no ensino. E no artigo 14, indica que ao remate do ensino obrigatorio se garantirá a igualdade de competencia lingüística nos dous idiomas oficiais. No curso 1990-1991, publicouse a orde segundo a cal se constituían os equipos de normalización lingüística, con representantes de profesorado, alumnado e persoal non docente, coa finalidade de coordinar a potenciación do uso do galego nos centros. O decreto 247/1995, desenvolvendo a Lei de Normalización Lingüística, establecía que o galego era a lingua oficial da Administración Educativa de Galicia e que os seus centros de ensino utilizarían a lingua galega e fomentarían o seu uso tanto nas súas relacións mutuas e internas como nas que se mantivesen coas administracións territoriais e locais galegas e coas demais entidades públicas e privadas de Galicia. No ano 2004 aprobouse no Parlamento por unanimidade o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Entre os obxectivos xerais figuran os de garantir a posibilidade de vivir en galego, quen así o desexe, sabendo que conta co amparo da lei e das institucións. Así mesmo, pretende conseguir para a lingua galega máis funcións sociais e máis espazos de uso, primando a súa presenza en sectores estratégicos. No sector do ensino, o Plan Xeral chama a fomentar o uso progresivo do galego desde a etapa preescolar, de 0 a 3 anos, de xeito que se superen as fortísimas carencias que se observan nos primeiros banzos do ensino. Tamén quere lograr que o ensino obrigatorio garanta unha competencia plena no idioma galego e repercuta de forma efectiva na súa adopción como lingua habitual por parte das novas xeracións. Segundo o Decreto 124/2007, a lingua constitúe un elemento básico de identidade cultural e representa un valor fundamental de cohesión nunha comunidade. Os equipos denomináronse de normalización e dinamización lingüística, cun papel fundamental no deseño e posto en práctica dos programas de normalización lingüística nos centros educativos, tal e como se prevía no Plan Xeral de Normalización. A aprobación do Decreto 79/2010 supuxo unha involución respecto aos acordos do Plan Xeral da Lingua Galega de 2004, producindo a ruptura do consenso existente en materia de lingua e mesmo recuando na progresiva normalización do galego que establece a Lei de Normalización Lingüística. Por primeira vez, a palabra normalización desaparece do nome dos equipos, que pasaron a ser chamados de dinamización da lingua galega. En abril de 2009 creouse a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística, coa intención de coordinar actividades e experiencias dos equipos de toda Galicia e servirlles de voz pública,
Continuamos traballando porque queremos que a lingua galega siga sendo parte do noso patrimonio cultural e da nosa identidade, e como tal, un ben común que nos une, e porque queremos a normalización e dignificación da nosa lingua.